A confraría de pescadores de Noia decidiu suspender hoxe a actividade extractiva despois de que os resultados das mostras analizadas durante toda a fin de semana deran datos negativos, polo que os mariscadores non puideron comezar a semana nas augas da ría ou detectarse altos niveis de toxina. Toda a semana, esa, sobre todo o venres, que levou Intermar, e máis o xoves e a empresa Amigues Muiños, os análises estaban subindo. E as bateas da ría de Muros e Noia están todas cerradas, xa desde o venres. E, bueno, o noso domingo fixemos unha mostra aí no Grove, na empresa privada, e xa nos dou 195 na zona 2. O calp, moitísima toxina, optamos a Xunta Xeral por cerrar os bancos marisqueiros hasta que colla un pouco de estabilidade, porque dun día por outro pode subir 100 ou 200, hai bastante toxina na ría, e ver se vai baixando e vai se estabilizando. Hoxe a mañá tamén levou Intermar, e máis foi a Amigues Muiños tamén a empresa privada, a ver como lle dá. O peche que afrontan agora os mariscadores non é o único condicionante para os produtores, nun inicio de campaña que se está a caracterizar pola escaseza de marisco e os baixos prezos acadados en lonxa, lonxe dos datos das últimas campañas. Sabémoslo todos que non é como estas tres últimas campañas de fabulosas. É unha campaña que se nos deixa traballar tanto o COVID como a toxina, eu penso que sería boa. Non estou falando de 20 millóns, estou falando xa de 12 ou 10. Pero temos aí o COVID, que non hai cenas de empresa, nin bodas, nin nada. Afectanos a labor que estamos facendo de coller marisco, non hai consumo. O COVID está en algúns sitios moi alto. Murcia e Madrid, que se consume moito berberecho, está moi alto. Dende o opósito noiés, agardan a que a situación remita nos próximos días e retomar de novo a actividade, que dá traballo a preto de 1.500 mariscadores.